Boa tarde a todos. É unha alegría estar cá nesta biblioteca que ya temos unha historia, unha camiñada juntos longa e feliz. E aínda que comentaba há uns minutos que para alguén que é español este horario non é exactamente o mellor, especialmente no mes de julio, mas há que adaptarse en cada lugar, há que facer aquilo que é propio do lugar. O sea, temos que cumprir con o que é propio do lugar. Ben, tamén ontem fixemos na Nova Acrópole unha actividade para membros e círculo de amigos que era sobre o libro Orgullo y Preconcepto, que dirigió Carmen Morales, que está presente lá no fondo, e foi unha excelente exposición desta obra e que abriu paso a unha conversa e algúns de vocês estaban presentes en ese momento e é unha continuación, en certo modo vamos a facer unha continuación ou unha actividade asociada a esta sobre o libro Orgullo y Preconcepto. Esta actividade nace de unha pregunta que me fez há un ano, máis ou menos, 6 meses, cando se escolleu o tema e a data para facer feita esta actividade, que por que Jane Austen ten tantos admiradores a súa obra. Ya de ser lectores, no tempo que corre, a literatura foi quase transformada no cine, nas series, mas sella a través do texto escrito, ou sella a través dos films, algúns deles maravillosamente feitos, como os da BBC, que son verdadeiramente geniais. É unha autora que se continúa a ler, e já pasaron, en fin, máis de 2 séculos. Por qué, no? ¿Por qué? ¿Por qué? Porque nós temos obras que quizás a 30, 40, 50 anos, moitos de vocês se lembrarán que eran non só bestseller, era que todo o mundo falaba delas e non facía máis que falar e falar e falar e falar e parecía que, en fin, que ian a transpor as portas do século ou do milenio, bueno, neste caso era o mesmo, e están prácticamente esquecidas. E se preguntamos a alguén da xeración actual, ninguén sabe desas obras para nada. Entón, que faz na obra de Jane Austen que sella actual? Cuando os escenarios precisamente son totalmente inactuais, ou seja, son escenarios que son moito diferentes dos do tempo actual. E non como, por exemplo, Platón, porque Platón, ou un autor como Aristóteles, Platón, onde há narraxoes por veces belísimas, geralmente máis en relación con a natureza, con a cidade de Atenas, mas de forma moito genérica, mas depois rapidamente se entra en ideas, en conceptos. Cá non, cá o escenario é moito importante. As leis do momento, as regras sociais, as imposicións sociais, os tabús da época son completamente determinantes. E se sendo tan determinantes e tan diferentes, continuamos a ter atrasado por este tema e aínda adaptações, ¿no? Igual que sucede con Shakespeare, de onde que ven iso? E a resposta que me di cando li a obra desta autora e refletí sobre ela, que foi precisamente o ano pasado, foi un lindo verão, onde vimos toda a serie varias veces e li todos os libros dela, é que ela é unha clásica, máis clásica de verdade. Vamos a tentar explicar o que é isto e que relación ten con o título do tema que estamos a desenvolver hoxe. Algo nela que toca cordas que son atemporais. Eso é ser clásico. O sea, aínda que o cuadro sella da época, nos costumes, nas leis, nos temas de conversa, etc., aínda que o cuadro sella ese, mas na realidade o que fluye a través desa recreación de escenarios e a través desas conversas son ideas diamantinas, me atrevo a dizer. O sea, é como dicía un escritor inglés, creo que era Walter Scott, dicía, nas obras de Jane Austen aparentemente non pasa nada. Que sí, que tal persoa se enamora de tal persoa, que tal persoa deixa de estar enamorada de tal persoa, que tal persoa quebra o tornaselo e é levada por outra persoa, que fican con máis diñeiro, con menos diñeiro. O sea, non podemos encontrar ni un átomo de aventura do que pensamos cando moitas veces vamos á literatura na procura do extraordinario. É todo normal,
e además o escenario é rural, o sea, a Inglaterra rural dese século, con algumas descripcións da natureza, moitos jardins, como dicía unha escritora que non gostaba de Jane Austen, son todos jardins, non há nada, era Emil Bronte, a de, os títulos en español e en portugués mudan, o de Cúmense borrascosas, bueno, dicía, que non a natureza no seu vigor, non há paisóis, non, está todo medido. O sea, todos os escenarios son medidos e a característica principal desta autora é que está todo medido, está todo na recta medida. E, en certo modo, ela non só era unha namorada de Platón, que o era e moito, e de Shakespeare, que o era e moito, o chamaba o semideus, o chama, mas leva a efecto unha máxima dos 7 sabios gregos que se convertiu quasi na esencia da filosofía grega, que todo na súa medida. Mede hagan, faz a medida. O sea, mantén a medida. Que todo esteja na súa medida. Porque, en certo modo, o noso mundo é mental. A raíz do universo, como dicían os egipcios, é mental. Entón, todo ten unha medida. E o ser humano, que chega a incorporar, pela súa degrado evolutivo, esa verdade en sí propio, o mellor del ten que ser elaborado desde un sentido de medida. O sea, o ser humano realmente, a alma humana, está trazada de maneira que todo ten unha medida. E se non chegamos a esa medida, se provoca dor. E se ultrapasamos a medida, se provoca dor. E todo na nosa existencia tería unha medida certa, unha medida adecuada. E aínda os gestos de heroicidade, os grandes aventuras, terían a súa medida dentro desa aventura. Mas todo ten a súa medida, que é a medida do que podemos entender como unha recta prudencia. O sea, o principal das protagonistas, que son todas mulleres, o de algúns dos homes que son importantes e que son quasi heróis, non son os grandes heróis porque son obras femeninas, mas en torno ás quais as heroínas poden girar como referencia, son persoas que ten un sentido de medida e un sentido do deber. O sea, o deber indica o que se debe e iso ten sempre unha medida. Há 3 forzas que moven a alma humana, dixela, en Orgullo e Preconceito, son o deber, a honra e a gratidão. Eses 3 elementos son a base. O sea, todo se faz o se debe facer. O sea, a alma humana debería agir o por deber e non convenções sociais. Ela nace numas convenções sociais moito determinadas, no universo georgiano, creo, e que se comenzaban a establecer e que non eran propias das épocas anteriores. Eso levaría a unha Inglaterra moito confinada, moito a época victoriana, pasados un século e medio, mas o sentido do deber máis alén da convenza social, mas sin quebrantar, sin escandalizar a ninguén. O sea, o deber. Que é o que se debe facer. Mas que é o que se debe facer pela propia natureza da alma humana, pelo aquilo que ela sente que debe. O sea, o deber é aquilo que debemos. Moitas veces esta é unha verdade que esquecemos. O que é o deber? Aquilo que debemos. Que é o que debemos en relación con todo o que nos rodea. Con nos propios tamén, etc. A honra é outro grande motor da alma, ten que ser as 3. Non se pode deixar ninguna de lado. O ser humano ten unha estimación de si propio, unha imagen de si propia, unha imagen que proyecta sobre as persoas que son nobres, non sobre o mundo entero, mas sobre as persoas sobre as quais sí nos importa a consideración, porque os filósofos antigos podían dizer eu faço segundo a miña consciencia e o que pensan os outros non me importa nada de ninguén. O sea, que cada un pode pensar o que quera, a mí non me importa. Un epicteto, non? E ten razón, deberíamos ser así. Mas a verdade é que nós queremos que a xente que amamos o que consideramos ben, o que consideramos justa, nobre, boa, generosa, teña unha boa estimación de nós. Eso é un motor. E aínda que a nosa consciencia ficase en paz, a nosa honra fica quebrantada se a imagen que os outros, as persoas de ben, ten de nós é unha imagen errada. É o sentido da honra, que vemos moitas veces, por exemplo, no Orgullo e Preconceito, con a difamación de Mr. Darcy, como el fica, en certo modo, quere ser deshonrado pela calumnia do seu enemigo, non?
En Tao, eso é importante. E depois está o deber, a honra e a gratidão. O sea, a gratidão é outro dos motores da alma humana. É unha dívida, mas já non unha dívida, é unha dívida que engrandece, é unha dívida que honra, é unha dívida que alegra. O sea, as dívidas de gratidão son aquelas que, como dicía Séneca, crean os vínculos nas sociedades humanas. E isto é outro tema importante en Jane Austen. A sociedade é moito estreita, son sociedades de 15, 20 persoas, non vemos máis. Que si ten unha familia en tal lugar, depois en Londres, en Bath, se encontran con tal, mas son núcleos moito reducidos. Mas aínda que os núcleos non fosen tan reducidos e nos fósemos a grande cidade, ¿no? A Londres, aínda así nos percibimos a sociedade. O sea, a boa sociedade, que son toda a xente que destaca por algo, ¿no? Na alta burguesía, ou na nobreza, etc., etc., ou a sociedade e o mundo. Mas esa sociedade é como unha matriz na cual a persoa está, que conforma a persoa. Isto é moito importante porque as obras de Jane Austen percebes os vínculos que existen entre as persoas, vínculos de deber, de gratidão, aínda de dívidas, vínculo da familia tal, de visitar a tal persoa, o sea, as relacións humanas transversais. Eso é natural no ser humano. O que é curioso é que esta xente chegase ao noso século actual e observase a sociedade e vise que sociedade tan desenvolvida sin sociedade. Vivimos nunha sociedade totalmente desenvolvida, mas onde non há sociedade, porque os vínculos humanos quasi non existen. O sea, a familia prácticamente non existe, por unhas razóns ou por outras. As relacións sociais son amizades, o sea, podemos falar de amizades de 3, 4, 5 persoas. A persoa que cumple con a sociedade o sente como que está dentro dunha máquina que non pode deixar de facer, o sea, te obriga a pagar impostos, te obriga a facer isto, obriga a facer outro, o sea, unha serie de obrigações que están perfectamente regradas, mas que a xente se senta parte da sociedade, ese é outro tema. Vamos, de facto, a xente non se sente parte da sociedade e é un dos grandes problemas na sociedade actual e que vemos na medicina, na filosofía das obras de Jane Austen, é as relacións humanas. O sea, un dos grandes problemas actuais é a solidão, a grande solidão que ten a xente. A xente non ten amigos que realmente os aconsellen ben. Non ten os núcleos, os vínculos da xente son moito estreitos e cada vez máis estreitos. Porque a nosa cultura, que é unha cultura de entreter, de levar as sensações, de todo para que compres, claro, para que seas ben controlado. Nos está a afastar da xente e cumprimos o deber con a máquina mundo, sociedade, mas a sociedade está a desaparecer. E iso é moito perigoso, porque se há cualquier problema, os que solventan os problemas son os seres humanos, non son os sistemas. Os sistemas non solventan problemas, os solventan os seres humanos. Todo o que se sae fora do esperado ten que ser o ser humano. O sea, non foi o que solventou o terremoto de Lisboa en 1755, non foi o sistema, non, foi seres humanos con a súa vontade, a súa lideranza, a súa capacidade. E eu dixía, señores, isto non va a morrer Portugal, nos vamos a reconstruir. Entón, ten que haber relacións humanas, vínculos, sociedade. E, precisamente, a chave das obras de Jane Austen é que todo se desenvolve nunha sociedade rural, mas a sociedade, a vínculos, a coñecidos, a conversas, a alma non está sosiña, son todo conversas. O sea, nesta sociedade non há conversa, ninguén conversa con ninguén. Ou se conversamos, conversamos de nimiedades, de cosas totalmente vacías, totalmente automáticas o mecánicas. O sea, non se conversa, e non digo conversar de grandes temas de filosofía, de literatura, de ciencia, non, conversar humano, ser humano con ser humano. O sea, prácticamente non existe. Entón, vemos cá unha matriz que quizás eso a xente, que a sociedade, como debe ser, con as súas virtudes e os seus defectos, mas a sociedade que chama a xente. O sea, a xente chamada por unha forma de viver onde o tempo ten outro ritmo, tamén é moito importante. O sea, os nosos tempos son e os nosos ritmos son moito arrítmicos.
onde todo está arreglado, quizás demasiado. Esas reglas imponen también condiciones sociales extremadamente limitantes y prácticamente entre una clase social y otra es un abismo. O sea, no, había que romper, ¿no? Y por ejemplo, por Orgullo y Preconceito, Elizabeth Bennet, por casarse con Mr. Darcy, eso ya era una rebelión y una revolución. Y eso que ella era filla de caballero, o sea, que no se seguía totalmente da orden, mas había mucha distancia social. O sea, a pirámide estaba muito estável, muito injusta, a pirámide social, porque onde te tocaba viver, nacer, ibas a viver y morrer sin ningún tipo de posibilidad de salir de lá, en general, y cuando se facía era un grande escándalo, mas había una cierta solidez, una cierta estabilidad, o pelo menos o tempo no era un tempo de locos, o sea, porque a gente sabía a qué atenerse, sabía cuál era a su posición, a su lugar, facía, cumplía de mejor manera, y ahora todo gira desenfreadamente. Y a clase, claro que hay clases, a clases económicas. O sea, clases sociales no son nobiliarias, más a clases económicas. Y a clases de países, a países consumidores y países que fabrican para que los otros consuman. Y el tema de, por ejemplo, en Mansfield Park, cuando se trata del tema de la esclavitud, dice, más como Jane Austen no luta de forma más fervorosa por la esclavitud. Bueno, es que también no era su objetivo era retratar una serie de escenarios morales y tangencialmente sabe que o tío que a cuida, pues tiene unas plantaciones, creo que en la ciudad de Antigua, etcétera, etcétera, y que esas plantaciones se sabe que había esclavos, etcétera, etcétera, y cómo él no lanza grito seu. Evidentemente, Jane Austen era profundamente humana y todo aquello que sea injusto a fere, ¿no? Profundamente a su sensibilidad. Mas agora tenemos situaciones quizás 1000 veces peores ainda. Muchas veces usamos los telemóviles y no sabemos exactamente dónde que ven las partes que hicieron el telemóvil ni las condiciones de trabajo. Y cuando digo telemóvil, cualquiera de las cosas que usamos en nuestra vida es posible que vengan de mucho sufrimiento humano. Y también ninguén puede grito no sé, o sea que no ha... Bien, entonces, ¿por qué as persoas procuran a Jane Austen? E aquí vamos, porque há gran filosofía práctica continua nos diálogos das súas obras. Continua. Há como 3 formas de filosofía que están moito ben ilustradas, só unha delas é válida, é filosofía de verdade, que aparece na obra precisamente do Orgullo e Preconceito na familia dos Bennet. O sea, temos Mary, que é unha das fillas tolas están Jane e Elizabeth, que son, digamos, as persoas que ten bon senso e que ten unha racionalidade e as outras que son un pouco tolas, por non dizer moito. Entón, unha delas que realmente odiosa é aquela que no se dedica a leer e a leer e a leer Mary, e a leer e a leer e sabe todo de todos os autores clásicos e está sempre a dizer unha máxima de tal autor clásico porque dis Platón, porque a malevolencia de... E dis coisas que todos saben no peor momento, no momento que máis fere, sin sentido de medida, sin sentido de oportunidade, sin comprender realmente o alcance do que dis. Vamos, una idiota, con perdón da expresado. E cada vez que fala é para taparse os ouvidos. Esa sería a imagen do filósofo quasi que é propio da nosa cultura actual. A persoa que vive na súa realidade, que sabe as súas máximas, que é capaz de dizer esas máximas en cualquier momento, que todos se afastan del porque se chega a facer odioso, unha persoa que é así, a gente fuge, ¿no? Naturalmente del. É unha imagen da, entre aspas, filosofía. Despois está outra imagen da filosofía que é o propio pai dela, que é un personaje interesante. Ele sí é un filósofo. Ele contempla a vida como faría un filósofo das épocas clásicas. Mas quizás se deleita tanto no mundo mental, nas súas lecturas, na súa biblioteca, que o deixan en paz con os seus libros, que abandona responsabilidades, o sea, a má educación das fillas máis novas é culpa de ele abandonou completamente, quizás se esforzou nas 2 primeras, e o facto da muller que ten non é ninguna alegría tamén, o sea, quasi ele se refugia na filosofía, esa filosofía é o refugio, é o castelo, onde ele encontra paz, estabilidade, etcétera, etcétera.
mas eso faz no ter e soporta ben os golpes da vida, porque é un filósofo e sabe que cando chega un golpe sabe como enfrentar o golpe e até que punto há que sufrir, até que punto non ten sentido castigarse de máis ni de menos. Mas realmente quien expresa o que nos queremos dizer nesta conferencia é Elizabeth Bennet. Ela é filósofa. O sea, máis filosofía no sentido de nova acrópole da palabra. Filosofía práctica. Aquilo que nos queremos chegar, non que cheguemos ni moito menos, mas nos queremos chegar a eso. Que aquela que o que aprende e vive e todo o que estuda, o que primeiro non se alimenta só de libros, e iso que é unha grande lectora. Se alimenta da reflexao das conversas, se alimenta a súa mente, a súa alma, da contemplación da natureza, importantísimo, e do diálogo interior, máis importante aínda. O profesor Libraga, o fundador de Nova Acrópole, dicía, há tres fontes. A alma ten que poder aprender daquilo que nos dixeron os grandes sabios de todas as épocas e ter a oportunidade de poder facer, de poder ler e poder entrar en contacto con eles, ¿no? Mas, aínda que nós non tivésemos libros, poderíamos ler na natureza. O deberíamos poder. O sea, interrogar a natureza. Contemplar a natureza e falar con ela, falar con a súa alma. Que nos diz? Que nos ensina? Qual é a súa lingualla? Dice, mas aínda que non tivésemos, dicía el, belísimamente, aínda que non tivésemos natureza que nos rodee, temos que poder dialogar con a nosa alma. Então, imagina unha persoa que prácticamente está nun percurso de doença, onde non pode mover ni un músculo, non pode ni ouvir, ni ler, ni ver, mas está con ela propia. E pode dialogar con ela propia. E ese diálogo, e en todo caso todos nós temos moitas veces momentos onde non queremos ni libro, ni natureza, ni queremos solidão e diálogo interior. Entón, en certo modo, esta protagonista, como todas as grandes protagonistas dos seus 6 romances principais, son persoas que dialogan con a natureza, con os libros que leen, ainda que algunas sellan moito novas e casi non leen nada, como en Abadía de Northanger, e con elas propias, sobre todo, e con as persoas que rodean. E depois, eso, a través da alquimía da transformación interior, se va convertendo en vivenzas, en formas de agir, en formas de medir, en formas de facer. Que é filosofía práctica? Claro que é práctico. É que nós, na realidade, é como se estivésemos nas trevas. O sea, o noso mundo está feito por sensações e conceptos que temos desas sensações e por historias que nos contan e por aquilo, o sea, temos construído unha narrativa do que nos rodea con a cual tentamos enfrentar as situacións da vida. Mas na realidad, respecto a enfrentar ben as situacións da vida, realmente estamos nas trevas. ¿Quién pode dizer que ten unha torce que ve claramente para onde ten que ir? O sea, moitas veces non sabemos. E tentamos julgar pela nosa experiencia, pelo que aprendimos, pelo que ouvimos, mas moitas veces eso entra en contradición, unas experiencias con outras, unas ideas con outras, e onde que está o certo? O sea, saber o que facer en relación ás escollas que facemos, as importantes e as non tan importantes. É unha cuestión de criterio, e ese criterio non surge só pela lectura. Ese criterio surge cando a alma ten unha certa maturidade e desperta, e comeza a enxer esa oscuridade e comeza a poder ver un pouco dentro dese mundo interior, un pouco, ainda que sean pequenas faiscas que permitan ter unha noção para saber que facer. Há algo máis práctico do que eso, e en certo modo a chave da filosofía de Jane Austen é a prudencia, é a sensatez. O sea, o que diferencia, non sei, por exemplo, en sentido e sensibilidade, Eleonor de Marianne. Marianne, no sentido platónico da palabra, é un alma león, o sea, é unha persoa corajosa, unha persoa con grande sensibilidade, valente, disposta a sacrificarse, a entregarse completamente, de nobre natureza. Mas, como dicía Platón, ese león que vive dentro de nós e que é así, como non teña arrasado por guía, se perde, porque non ve. O sea, necesita arrasado por guía. Necesita da prudencia, eso era a coragem, ou se queren a fortaleza, mas a fortaleza sin a prudencia non chega a ningún lugar, se perde, fica nun laberinto e se perde.
E, curiosamente, en todas as obras de Jane Austen, a heroína, a virtud principal é a sensatez, é a prudencia. Todas elas son extremamente valentes, mas esa valentía está regida pela prudencia. O sea, a prudencia é a sabiduría convertida en realidad, convertida en camiño de vida. A prudencia é, como dicían os filósofos indianos, dicían, a sabiduría era comparada a un cisne preto, geralmente, o calajansa. E a sombra que proyectaba o cisne preto na terra era a serpente. A serpente era a prudencia que era aplicação desa sabiduría no seu, quando se aplica as cuestións da vida, da terra, do tempo, das complicacións das forzas que reinan no mundo, ya se converte en saber facer. O sea, saber facer, eso é sabiduría práctica, eso é filosofía práctica, é filosofía en ação. O sea, a prudencia é aquela que faz da sabiduría unha torxa para iluminar os camiños da ação, os camiños da vida. E o que vemos nas obras de Jane Austen. O sea, as protagonistas son todas almas de oro. Platón lo explicó de forma muy simple, almas de oro, de plata, de bronce y de ferro. Y decía, as almas de oro ven. O sea, su alma atingiu un nivel onde eles saben para onde é que ir, saben a medida das coisas, saben a medida das ações, a medida das almas das persoas, saben a medida de todo. Entón, elas ten que ser, estas almas ten que ser a referencia. Depois, as almas de prata ten un grande sentido de nobreza interior, de un espíritu grande de justiza, de coraje, mas non ten visa espiritual, ten que confiar por instinto naquel que saben por instinto que é unha persoa justa, sabia, boa e que saben que ve. E así a sociedade se va conformando. E depois están as outras almas que prácticamente o conjunto de personaxes que aparecen na obra de Jane Austen, que son pues, todo o resto de almas que están a diferentes situacións y que pode ter asumido unha posición, non sei, de ser consellero espiritual, Mr. Collins, un cromo, con perdón de expresado. Ese home é un cero izquierda completamente, o sea, é un, como se dice, un nerd, ¿no? É un cromo, non sei, expresado. O sea, todo o que aprendió non sirve para nada, todo o que estudou sirve para defender os seus intereses, a súa banalidade, a súa sumisao a lei de Catherine de Bourgh, o sea, ese home é inconsistente, é de ar, non ten ninguna consistencia. E usa todo o que aprendió, todos os discursos de todos os autores para poder ser padre, o usa para moverse na vida, mas como unha alma crianza, como a propia Mae de Elizabeth Bennet, que é unha alma crianza, unha muller crianza, unha muller que crianza de alma, na realidade. Entón, a chave está sempre nese oro. Ese oro é aquilo que están nas grandes protagonistas das súas obras. Como solventan as situacións, como no sé, Mansfield Park, ¿no? Que Sega, Anne Elliot, creo, que Sega y está la como una filla, pues eso, de una familia que no podía cuidar y poco a poco va adquiriendo cada vez más protagonismo, más luz, más claridad, que prácticamente ilumina todo o escenario. Ela é todo Mansfield Park, porque é a alma de ese lugar. E ela é capaz de facer que ainda aqueles que están sometidos ás tentações, como Edmund, sean capaces de superar esas tentações de non saber ver, precisamente, de deixarse levar pelas apariencias, ¿no? O, si non só pelas apariencias, mas non saber ver o sentido último. O sea, ele se encontra con Mary Crawford, e unha persoa moito sabia, entre aspas, moito experta, de grande sentido artístico, e toca a arpa, e sí, mas por dentro un bicho, un auténtico bicho, unha serpente oculta no interior. Mas eso non se ve, non é fácil ver. O sea, ver as finalidades das persoas, ver as naturezas íntimas das persoas, é un tema que non é nada fácil. Mas ela ve, desde o inicio ela ve qual é a natureza. Mas o propio Edmund fica seducido por ela e prácticamente cae na sedução, mas até que a luz de Anne prácticamente ilumina o escenario entero. E se converte o nome do libro, ¿no? É a propia casa, Mansfield Park. E vamos a ver Elinor, por exemplo, en Sentido e Sensibilidad, que eu non gosto moito do film que fixeron este de Kate Winslet e faz de Marianne e de Elinor faz, como se chama a actriz?
a che fas de Elinor? Actriz, Emma Thompson, que faz e non gosto desa versión. Está moito ben feita, a nivel de cine é genial como está todo. Mas a interpretación é que son como os dois polos, como se fosen os dois polos. O sea, ela representa a razão, é o propio título do libro, o sense, ¿no? E a outra a sensibility, a sensibilidade. Mas como se estivesen no mismo nivel, e non están no mismo nivel. Na realidad, Elinor é a mestra de alma de Marianne. O sea, Marianne no va a ningún sitio si Elinor no sabe para dónde hay que ir. Y entre que son hermanas y amigas de alma, etcétera, etcétera, mas no están en el mismo plano. Y cuando vemos a serie que fez a BBC, por ejemplo, o leemos el libro directamente, Elinor es un alma de oro. O sea, es una persona de una categoría, cómo va moviéndose en medio de los escollos de la vida, las situaciones, como decía este autor, aquí aparentemente no pasa nada. ¿Cómo que no pasa nada? Si o escenario da alma é o escenario moral, o sea, o noso escenario non son as rosas e as nubes e os mares, e o escenario do ser interior da alma humana son as súas escollas morais. Entón, aparentemente non pasa nada, mas há forzas opostas, a tempestades, a roxas, a perigos, e ela como se va movendo con clarísima avisado que hai que facer en cada momento para non ficar prendido en ninguna destas armadillas, ¿no? Como dicían los textos místicos, ¿no? Voz do silencio, dice, o o propio Confucio, ¿no? Confucio dice, a vida parece que é todo natural, sí, mas para a alma é como se estivéssemos a camiñar por unha camada de hielo moito delgada e hai que ir con moito cuidado na vida. O que dicía os textos místicos, ¿no? Voz do silencio, dice, a vida para a alma é unha sucesao de armadillas. O sea, toda a vida é unha sucesao de armadillas. E son as almas moito despertas, moito avisadas, con moita experiencia, quizás, se acreditamos na reencarnación noutros tempos, mas con ya unha nosao de para onde hai que ir, poden tentar evitar e cuando non consiguen, se desan a pel, se desan con grande sufrimiento. Creo que pasa con Elizabeth Bennet, precisamente, na obra de Orgullo e Preconceito. Ela cae no preconceito. O sea, ela se siente fascinada por Wiccan, que os ten a todos enfeitizados, e cede a súa calumnia de Mr. Darcy, e eso faz que vea todo nunha nuben, e nesa nuben ya non ten clareza, ya o juízo non é preciso, o sea, non ten a elevación de Elinor é máis elevada ainda que... En Elinor non há defectos, non se ven defectos en Elinor de sentido e sensibilidad, igual que en na propia Anne de Mansfield Park tamén non se ven, ou en Fanny, ¿no? Tamén non se ven. Son persoas que son de oro completamente, mas ela, por cometer un pequeno erro, por falta de experiencia, por falta de cae nese preconcepto, e cando quere corregir, eso le va un sufrimento enorme. O sea, simplemente caer nese preconcepto e tratar a tal persoa, que además daba bé, porque era orgulloso, ¿no? Mr. Darcy, a prova dele. O sea, que as almas van pasando por probas e ten que ir como en un laberinto, ir tendo cuidado con as armadillas e tendo cuidado con as situacións que se lleran. E depois vemos o común das almas que directamente ya está na armadilla. Está a viver a súa vida na armadilla até que a morte o libere desa armadilla, que é a forma de viver que se ten, e, bueno, terá aprendido desa armadilla e dos sufrimentos gerados con esa armadilla, pues aprenderá para outra vez. Y poco a poco, así, de grado, vamos subiendo de grados y vamos teniendo experiencia para ya sentir las armadillas, aquellos que asentan de forma más fácil. Más esa idea que está detrás. Entonces, heroínas de Jane Austen, o que tiene esa llama de sensatez o de ser cordatos, de cordura, y de sentido de medida, y esa filosofía práctica. O sea, que no está no pai, porque o pai é filósofo no sentido que ve a vida como filósofo, sin dúbida. O pai de Elizabeth Bennet, o señor Bennet. Mary, esa é unha pedante, directamente. Mas o pai non chega ao sentido da responsabilidade, ao sentido de implicarse completamente na vida e poder usar a medida e ter a medida. Entón, comete erros. Esos erros son bastante graves depois nos diferentes escenarios. Mas ela non. Elizabeth Bennet, o su erro é o preconceito, mas o preconceito quasi a leva quasi a destruir. O sea, vean que un momento de erro, non estar fortalecida contra iso, o que faz que de repente a súa vida poda ter ido por un camiño
pues se casa con el señor Wickham. En aquella época que no había separación, no había divorcio, no había, era ya para toda la vida y además a mujer estaba sometida totalmente a hombre, eso ya o desastre da vida completo. Esa filosofía práctica, o sea, no hay practicidad más grande de la filosofía que aprender a ver las cosas. O sea, saber cuál es la medida de las cosas, cuál es el camino certo, para dónde tenemos que ir, con qué tenemos que tener cuidado. Neste mundo se dá moita importancia ao facto de ser dama e caballero. O sea, é o código da dama e o caballero. Un código que nació nas gestas medievais, que era asociado a armas, o caballero era con armadura e a dama era, estaba tamén nas súas tarefas, e depois se volvió, ya na época de Shakespeare, por exemplo, e se convirtió en un código moral. Y ese código moral se fue, no solo un código de casta, digamos, ese código moral se fue institucionalizándose hasta que se convirtió en un modo de ser. O sea, ¿qué es lo que puede hacer? O sea, ¿qué es lo que debe hacer una dama y un caballero y qué es lo que no debe hacer? En esta época estaba ya todo muy cristalizado. O sea, si una persona hacía algo que no podía ser feito, se generaba un escándalo social y la persona era excluida de la relación social. O sea, en un mundo de damas y caballeros, esas personas no podían estar en la sociedad. Porque la sociedad no era todas esas personas, la sociedad no era todas esas personas de Inglaterra, la sociedad era un grupo de personas que tenían una cierta distinción dentro y que entre ellas se conocían todos. Y nos jornais había unos escándalos, que eso se ve mucho en los filmes, los romances de él, y que se fue con tal señor, apareció en primera página en un jornal nacional. ¡Qué horror! O sea, eso era público y notorio. Porque, en cierto modo, esa sociedad, para bien o para mal, se autopreservaba a sí propia, tentando obligar a gente a mantener cánones de asado muy definidos. No podía... Evidentemente, eso llevaba a tabúes, llevaba a injusticias, llevaba a una represión sexual, bueno, a unos niveles que después se convertían en monstruos, llevaba a situaciones, más por otro lado, afirmaba, por otro lado, cierta conducta y los principios de la dama y del caballero. Y es muy interesante. No sé, a una cena en Emma, por ejemplo, que todos se lembrarán, casi no final, donde ella, porque era a súa prova, ¿no? A súa prova era una miúda, Emma, una joven de un alma de oro, un alma muy grande, muy bella, mucho más como fue criada sin mai y bueno, y o pai pues é mimada, é muito mimada e se dedica a tentar facer de casamentera, existe o concepto en portugués, de casamentera de todos os coñecidos y después se deja llevar un poco pelas apariencias y porque ten una persona que está con él, Knightley, que está con él continuamente a tentar educar, mas en un momento dado comete un error, cuando están en una salida de campo, ¿no? A hacer un picnic, comete un error y trata mal, con 2 o 3 palabras más, a una señora que a pobre pues falaba de máis, decía cosas inoportunas, tiña estado en alta sociedade, mas tiña caído por razones económicas. E claro, ela fica moito ferida porque esa señora ve a Emma como a alma do lugar. O sea, de facto, ela era a alma de todo ese lugar. Y que ela dixese iso e que se burlase dela e diante dos outros, pues, ela fica destruída. Y rápidamente Knightley chama a atención y rápidamente se ve cuando ela sufre moito y ela se da conta de que non pode facer eso. O sea, o código de ser nobre obriga a tratar ben a todo mundo. O sea, un noble no puede tratar mal a ninguén. O sea, eso porque tiene que ser un ejemplo moral continuo. Y ese error, un error gravísimo, porque encima es una persona que estaba en alta sociedad y ahora está en una situación muy delicada, más precisamente por esa fragilidad tienes que tratar con más delicadeza. Cuanto más fragilidad, con más delicadeza tienes que tratar. Bueno, leer as obras de Jane Austen respecto á sociedade actual é un baño de valores. O sea, é un auténtico baño de valores, porque agora prácticamente nada de eso se consideraría, se diría más. Eso es que é sútil, claro que é sútil, es que alma é sútil. Sí, é sútil porque a alma ten que ser tratada con sutileza. Y pequeñas cosas pueden hacer mucho daño. Y muchas veces esas almas que ya no sienten daño pues están totalmente devastadas, están colapsadas. Ahí ya no sienten daño, claro, porque están
como otro día vi, en modo sobrevivencia. Claro, en modo sobrevivencia ya está metido en una gruta y en esa gruta está a tremer a alma y ya recibe golpes y prácticamente no sufre porque ya está en medio de la gruta. Y claro que sufre, parece que no sufre. Entonces, o código de valores asociado a damas y os caballeros nestas obras é determinante. O sea, un caballero ten que poder enfrentar a morte sin ollar para atrás ni a un lado. Si un caballero no é capaz de enfrentar a morte desa maneira, é un vilão. Ya está. Si un caballero va a una situación de guerra y retrocede, ese no es un caballero. Si un caballero ofende a otro innecesariamente o faz dano, violencia, sin responder a una necesidad de justicia, no un caballero. O sea, estaba muy medido. Existían manuales do recto caballero, da recta dama. Y eso, en cierto modo, daba una especie como de polarización a nivel de ideal, o sea, ideal dama, ideal caballero. Todo hombre podía llegar a ser un caballero, toda mujer podía llegar a ser una dama. No era solo una cuestión de nacimiento, porque ate as clases sociales más baixas se ollaban neles. Esto es importantísimo. O sea, posiblemente alguien, y eso vemos mucho en los filmes, y no creo que sea inserto, muchas veces a personas das clases sociais máis baixas que non tiñan tido educación, só de ouvir e estar enrelazado con as persoas que eran de clase máis alta, que tiñan unha grande educación e unha conversa moito, porque almas, o valor e a medida da alma se veía na conversa, nos gestos, nas ações e na conversa. E tú ves como todas as clases sociais ollan para o alto e se meden, o sea, procuran a medida lá. O que significa que, aínda que sea un ideal, que onde ni siquiera os nobres que fosen caballeros damas posiblemente respondesen a ese ideal 100%, eso é garantido que non respondían, mas tiñan o deber de responder. E as clases sociais máis baixas quizá non podían ser damas caballeros no sentido máis estricto do termo, porque non tiñan nacido para serlo, mas as tiñan como referencia, o sea, era unha referencia, un ideal que marca as medidas, as referencias das coisas. Eso se perdió en la Primera Guerra Mundial. O sea, también se perdió porque estaba ya obsoleto, o sea, estaba a desfacerse en pedazos. O sea, eso comenzó como un código medieval, continuó como un código moral filosófico ainda, después como un código institucionalizado, mas después comenzó a haber una grande quebra porque no respondía a aquellos que tenían que ser nobles, tanto damas como caballeros, no respondían a su arquetipo. Entonces, si no responden ao arquetipo, as clases sociais máis baixas que ollaban a eles, que tiñan que ser o exemplo, non eran só as clases económicas, eran clases que tiñan que ser exemplos morais, etcétera, eso se desmoronó. O sea, con a Revolución Francesa se desmoronó, digamos, a percesado dese ideal, mas aínda se manteve como institución e se manteve até a Primeira Guerra Mundial. O sea, se consideraba que eso era o válido, por máis que hubiese revoluciones, en este caso a Revolución Francesa, y etcétera. Mas a partir da Primeira Guerra Mundial, há unha quebra moito grande con respecto de iso, e na Segunda Guerra Mundial parece que há un propósito decidido de eliminar da faz da Terra esa forma de ver a vida. É como no, se acabó, no vamos a ver de esta manera a vida, vamos a ver de outra manera. Como dicía o profesor Libraga, se pasa do homo... ¿cómo era? Homo de honra, homo honorabilis, se pasa do homo honorabilis a homo económicos. O sea, homo honorabilis tiña reinado prácticamente desde a Edad Media, esa concesado do ser humano, ata a Primeira Guerra Mundial, e segan os restos, chega até a Segunda, e na Segunda se rompe totalmente. O problema é que, claro, se antes a medida era o valor da dama e do caballero, e o que vemos nas obras de Jane Austen, no bo ni no mao, o sea, no mao nas restricións que había na sociedade, nos tabúes, etcétera, mas tamén no bon nos valores, ¿no? As exigencias morais que tiña ese ideal. Mas a partir de aí se rompe e se va facendo pedazos e se va desmoronando até que chega un momento que ya non ten sentido falar de honra. Honra de qué? Que é a honra? Se fala de dignidade, e no fondo é o mesmo, dignidade e honra é casi o mesmo, mas é unha forma de retirar o valor dama-caballero como ideal.
y después se va desmoronando. Hasta que eso na literatura se ve moito ben, no análisis da sociedade se ve moito ben, psicológico da sociedade, só que o problema ou a cuestión é que eso está na alma humana. O sea, a propia alma humana suspira por ideais. O sea, a alma humana está feita para alimentarse de ideais. Como dicían os egipcios, o que respira a alma é o ideal. O sea, un alma respira ideais. Si no hai ideais, fica sen respirar, fica en estado de letargía, non pode morrer porque a alma é inmortal, mas fica en un estado de letargía completamente como se non existese, convertido en unha pedra, até que a morte o liberte e posa outra vez recuperar as súas asas. Esa mentalidade platónica. Entón, claro, a alma suspira por ideais. E sí, há moitos ideais, todos convergen, ¿no? Unha pirámide de ideais, ¿no? A justiza, non sei, a igualdade, no bon sentido da palabra, que diz Platón, ¿no? Como arquetipo, a beleza, a bondade, a verdade, son arquetipos, mas son arquetipos sumos, o que están no máis alto, máis alto, máis alto, máis alto. Mas a través deles, eso se va expresando na natureza humana, na psique humana, de moitas outras maneiras. E unha das maneiras é o ideal da dama e caballero. Porque o homem é ese ideal. E nós seguimos conmovéndonos cando vemos filmes de heróis. Ainda que sean superheróis, que, como eu digo moitas veces, a admiración pelos superheróis nos matou a admiración pelos heróis. O sea, a gente já son mede superheróis. Mas, o sea, é unha necesidade da alma. E por que a gente va a Jane Austen? Porque nun escenario moito concreto que non se pode repetir, evidentemente, igual que non podemos ser romanos, vestir con túnica romana e falar en latín, nun escenario moito concreto, e sería absurdo tentar repetir, nun escenario moito concreto, a alma se expresa dunha maneira. E Jane Austen, que é unha alma de oro, va expresando as súas verdades nas relações, nas conversas, nas pinturas que faz, nos cuadros que traza, ainda dos cuadros que faz da natureza, que a alma se ve reflectida nelas. O sea, sente que é unha sucesada de grandes verdades en medio de ironías, en medio de toques de humor, en medio de grande delicadeza. O sea, e claro, eso a alma o sente de unha maneira ou outra. E se non en libro, é en vídeo, en imagens, en cine. Entón, que nos ensina Jane Austen? Miles de coisas. Nos ensina a dar valor, digamos, a medida das coisas, a educación, a seguir as inclinacións de alma para a educación, ao sentido de justicia, ao sentido de dama de caballero. Nos ensina a saber cuándo falar e cuándo estar en silencio, que é unha arte difícil. Nos ensina a preocuparnos no sentido máis puro cristao pelos outros, que eso se ve completamente, continuamente nas obras. A gente se preocupa pelo outro. As heroínas das obras están continuamente... O sea, elas non son o centro. Elas son o centro para quien ve desde fora, pues un manantial de luz. Mas respecto de elas non son o centro. O sea, elas están dedicados aos outros, dedicados na súa amabilidade, na súa, non sei, a gente querida, procuran a felicidade, mas a procuran sempre no sentido do deber, da honra e da gratidão. Esas tres palabras están continuamente: deber, honra e gratidão. Atenden a sus intereses. Mas é que esa é unha mística. É que creo que ficamos un pouco confundidos a partir dos anos 70, 80, con todo invasado de ideas orientais, moita delas moito boas. Eu gosto muitísimo, además, da filosofía da India, etcétera, etcétera. Mas con ela chegou unha certa estupidificación, con perdón da palabra, de pensar que se pode ser espiritual sin ser civilizado. O sea, que hai que fugir da civilización, hai que fugir de todo aquilo que nos humaniza verdaderamente e que a persoa espiritual, non sei, por retirarse nun lugar e ficar nun retiro espiritual a facer tais visualizacións e depois esa persoa, cando fala con outra, é estúpida. Non ten palabras, non ten expresado, non ten interés, non ten cultura, non ten dedicación aos outros, non ten tentar ver as coisas, non ten medida das coisas. Para que sirve un retiro espiritual? É absurdo. O sea, dedícate a ser unha boa persoa, dedícate a esforzarte por entender a vida, por desenvolver o que é a natureza humana, profundamente humana, e de lá ya se darán saltos para cima cando seja o momento. O sea, non se pode saltar o espiritual, como dicía o profesor Libraga, sin pasar pela alma civilizada. O sea, non se pode ir ao espiritual sin desenvolver, non se pode ser divino sin ser humano. O sea, primero tienes que ser profundamente humano. O
sea, tens que ser homen, e homen no sentido homen-muller. O sea, alma que se preocupa pela vida, pela verdad, pela beleza, pela cortesía, pela nobreza, pelas relações, no sé, pelos deberes, Eso é o primeiro. O sea, y cuando eso conforma una red adecuada, en esa red adecuada, alma puede, no sé, almas como lotos, que se abra un San Francisco de Asís, surge, o una Santa Teresa de Jesús, o un Sankaracharya, o un Confucio, surgen como si fuese una flor que se abre. Mas eso no es tan fácil. Y pensar imitar esas conductas sin pasar pelo nobre, pelo profundamente humano, pela armonía, pelo amor, ¿no? O amor pelos seres humanos. ¿Cómo se puede llegar a un amor universal sin amar ao próximo? O sea, Jesucristo no decía, ama universalmente. Bueno, ama ao próximo. O universal está depois, sempre o universal, ainda que sean os astros, o infinito, etcétera, etcétera, sempre está depois do próximo. O sea, está o próximo e depois está todo o outro. O sea, amar, no sé, amar a Deus e non amar ao próximo. Mas eso é que iso. O sea, até Deus está detrás do próximo, o sea, non está antes do próximo. Então, esas virtudes ou esa filosofía que permite dar a medida certa do que é humano e de que podemos facer para ser almas humanas comprometidas con a vida, comprometidas con nosotros, comprometidas con os valores que son os propios da alma humana, creo que a chave para entender por que Jane Austen continúa a amar tanto ás persoas. O sea, nós nos vemos reflectidos lá. E há unha chamada, sentimos... É moito difícil saber o que. Até os homens, non só as mulleres. É un universo femenino, evidentemente. O sea, os homens están aí, se aparecen como sombras, ¿no? É un universo completamente femenino. Mas Rudyard Kipling, un grande poeta que escribió inglés, que escribió un poema de homenaje, una especie como de oda a Jane Austen, escribió un conto onde falaba de unha compañía de soldados que eran os soldados que admiraban a Jane Austen. O sea, que tiñan escollido a literatura de Jane Austen como elemento de unión dese grupo de soldados. O sea, que até os homens nos podemos sentir conmovidos pela orden, pela beleza, pela afabilidad, por esos valores femeninos que, ainda que non sexan propios, mas son valores da alma humana e, en certo modo, tornan a realidade máis inteligible. O sea, se estamos nas trevas e no nevoeiro, ese nevoeiro cede frente a esas palabras, esas conversas, esa rasao, esa sensatez e esa prudencia. E eso é o que nos ensinan. E a filosofía práctica, esa que mencionaba antes, que non é a contemplativa e non é a pedante, está continuamente presente nas heroínas das súas obras e creo que todos podemos ter un bon entretenimento cando vamos a estas obras, como además podemos, si reflectimos un pouco naquilo que estamos a ler, vamos a ver que há fontes de inspiración moito, moito grandes. Muito obrigado.